A Deputación investirá 127.000 euros de fondos europeos para potenciar o turismo nos encoros da provincia. Este novo proxecto, denominado Turembalses, ten como obxectivo dotar o turismo rural do noso territorio dun elemento novo de diversificación. A deputada de Turismo, Pilar García Porto, participou na xornada informativa que se celebrou en Taboada para dar conta desta iniciativa. Alí asegurou que a provincia de Lugo conta cun gran número de encoros de recursos fluviais que, ademais de ser paisaxes naturais de gran beleza, tamén son un patrimonio cultural e histórico moi importante para promover turísticamente unha alternativa distinta da costa. O obxectivo destas sesións, que percorrerán varios concellos, é que os axentes interesados coñezan de primeira man as características do proxecto, obxectivos e destinatarios, como formar parte do proxecto e as oportunidades de formación, asesoramento e promoción para entidades ou empresas.